Que tal, como están? Benvidos a este luns, a este preguntoiro no que temos que falar da actualidade municipal despois de que o sábado, como xa lles contamos, se celebrara ese pleno coa investidura do novo alcalde, quedou constituída a nova corporación municipal e ese novo alcalde xa formalmente, Martiño Noriega, está aquí hoxe no noso plató. Martiño, benvido, moi boas. Hola Silvia, moi boas. Non sei se tivo vostede a oportunidade de descansar un pouco, porque me parece que últimamente non lle chegan as horas do día, non? Pois a verdade é que non, e coido que estas primeiras semanas vai ser así. Xa de todo o traballo da precampaña, da campaña, e todo feito a hora de estar preparando tamén, bueno, pois toda a aterraxe na institución, e as expectativas que levantaron as candidaturas de Unidade Popular, non? Que tamén demandan, bueno, pois moita atención mediática e cidadán, e estamos un pouco superados, non? Xa me decían hoxe na casa, víase che cara de cansado ás 8 da mañán entrando no Concello, e, bueno, non é pa tanto, verdad que non, porque a responsabilidade anímate, pero sí que estamos cansos, sí. Non é unha boa maneira de empezar a estar cansos. Bueno, pero tempo xa de traballar un pouquiño xa tiveron, de feito esta mañá se presentaba vostede o reparto das áreas cos seus distintos concelleiros. Podemos dicir que non houbo moita sorpresa, máis ou menos polos perfis de cada un, agardábamos que se ocuparan desas concellerías, pero non sei se onte aínda tiveron que traballar un pouco nese tema ou se xa estaba claro. Bueno, as semanas antes de chegar un pouco a responsabilidade da institución xa tivemos moitas xuntanzas e fomos perfilando e adiantando o traballo, porque nos entendemos que agora vai haber, bueno, pues un pouco unha situación de impasse hasta que non acontece o seguinte pleno que define as áreas, as responsabilidades, as retribucións, pero aínda así temos vocación de non xerar unha paralización da administración e que as áreas sigan funcionando con relativa normalidade e polo tanto había esa vocación, non, de que os veciños e as veciñas non noten moito este período de tránsito e que non lles afecte moito no que é o seu día a día e na tramitación dos seus asuntos, non? E é por eso que hoxe xa viña moi traballado que era o tema das áreas e que, como ti ben dis, ademais cun equipo de persoas que teñen perfiles moi específicos profesionais e que máis ou menos intúese, bueno, a que se poden adicar dentro do goberno porque xa teñen unha trayectoria de recoñecido prestixio no seu campo laboral, así que non existiu unha especial sorpresa. Hoxe entendo que non o sei. Entendemos, creo que todos que non. O que sí lle quería preguntar é se non ten un certo respeto ou certo medo a que precisamente porque esas persoas xa pertencen de alguna maneira a eses ámbitos que poidan estar, non sei se dicilo, viciados de alguna maneira ou que intuimos que lle pode influir para ben, pero quizáis tamén podería traer algún problema que estean xa tan metidos nalgúns ámbitos. Por exemplo, poño un exemplo, por poñer Branca Novoneira, sabemos que está metida no mundo da cultura. Podería traer tamén... Eu entendo que non, porque son persoas que en caso de acabar tendo unha dedicación exclusiva ao Concello, eu creo que son o suficientemente responsables como para diferenciar o que son os seus ámbitos e que garantía o feito de que, por exemplo, Branca sexa unha programadora cultural de prestixio dende hai tempo, venciada a moitas iniciativas na cidade e dunha familia moi venciada a cultura polo seu pai, o poeta Xio Novoneira, e, bueno, eso é positivo porque garantiza que pode haber, bueno, pues rigor e tamén coñecemento do campo que vas a xestionar. O mesmo pode pasar con Jorge Duarte, que foi decano do Colexio de Arquitectos e arquitecto de profesión, ou con María Rozas, que está venceda da área de finanzas porque traballa nese campo, non? Eu creo que iso garantía de que o equipo é un equipo bo, é un equipo que non ten experiencia no que é a relación que institución, pero eso non se estuda en ningún lugar, nin en ninguna universidade, non? Pero sí que son ciudadanía vencellada a esas áreas e que oxixena as áreas e que acaba de chegar. En todo caso, sí, eu falo máis de oxixenación que de vicio, porque no fondo eles veñen con métodos non intoxicados polo paso dos anos e eu creo que con toda a vontade do mundo. Podería aínda haber algún cambio nese reparto? De feito, estamos pendentes finalmente de como evolucionen esas próximas reunións co BNG, se habería algunha posibilidade de que entren no goberno ou como se podría facer ese reparto? Todas. De feito, a min foi unha cuestión que hoxe quixen clarificar. Por unha banda, nos exercemos a responsabilidade, ningún concelleiro, ninguna concellera, ningún alcalde temos retribución polo traballo que estamos a facer, porque eso defínese logo no que é o primeiro dos plenos, despois do pleno de Constitución, pero ainda así entendimos que, a pesar diso, e a pesar de que moitos dos compañeros e compañeiras siguen tendo unha ocupación no seu posto de traballo e vencellado a súa área, non podíamos paralizar a administración. Por lo tanto, nos hoxe falamos dun reparto, en principio temporal, evidentemente moi orientados
perfiles, pero aberto a posibles incorporacións ou posibles colaboracións de gobernabilidade, non? Con isto non pechamos a porta a ninguén, senón simplemente exercemos a responsabilidade de gobernar o día a día. De feito, xe temos nunhas horas pois unha xuntanza e bueno, aí valoraremos e falaremos dentro de Compostela Aberta, daremos conta das conversas e veremos se se pode abrir novas etapas para seguir explorando gobernabilidade. Aínda así, a actitude do BNG e do PSOE é unha actitude positiva, que entenden as circunstancias e que están abertos a diferentes posibilidades, pero sempre en beneficio da cidade de non paralizar a administración. Falamos de feito máis do BNG porque parece que sería o que de alguma maneira tería máis posibilidade de formar parte do goberno. Pregúntolle se lle sorprendeu ese voto en branco do PSOE finalmente nese pleno de investidura. Sabíamos que non ian votar a favor porque xa o expresaran días antes, pero que habían outras posibilidades. Finalmente elixiron esa fórmula. Para vostede, que significa ese voto en branco? Bueno, por unha banda, o voto favorable do BNG, que eu agradecín públicamente e que reitero o agradecemento porque me parece un xesto de boa vontade, e tamén o máximo respeto á posición do PSOE que xa anunciara previamente, non? E que entendemos, bueno, pois como un voto de facilitación da configuración dun novo goberno despois do que votou a xente en Compostela, non? A nos parecenos ambas as dúas posicións respetables. É certo que valoramos moi positivamente o BNG, pero tamén respetamos o PSOE, porque en todo caso sí que vemos detrás pois unha vontade de facilitar, unha vontade de buscar fórmulas de gobernabilidade e unha vontade de non obstaculizar o que foi un pouco o exercicio da xente o día que votou, non? A valoración que facemos en Compostela Aberta é positiva. As interlocucións que se están a ter co BNG e o PSOE son positivas e nós, independentemente cal sexa a fórmula final, imos a manter ese diálogo porque nos parece importante pôr en riba da mesa as cuestións importantes da cidade. Ademais, ese diálogo era unha das puntualizacións que facía vostede nese discurso despois de recibir xa ese bastón de mando como alcalde da cidade. A día de hoxe, e despois de que xa tivera varias reunións nos días anteriores cas distintas formacións, vostede como ve o ambiente que se respira para que haxa ese entendemento que vostede pide? Pois mira, por unha parte, agradécese a elegancia que tivo o alcalde saínte, Agustín Hernández, e o goberno saínte no que foi a transmisión de poderes, tanto no traspaso de información como foi na elaboración de informes sectoriais que a min se me entregou persoalmente para poder repartir entre os compañeros e compañeras de Compostela Aberta, que son resumos dos departamentos que nos entendemos como información necesaria e que agradecemos porque nos aforranos moito traballo, un pouco no que antes che decía, de non andar paralizando o que é a administración local, non? Nese sentido, sí que asumimos que Agustín Hernández do Partido Popular, un pouco polo que representamos, tanto eles como Compostela Aberta, de posicións antitéticas, imos a estar moito máis polarizados no que é a vida institucional, pero ainda así é de agradecer ese tipo de cuestións e de agradecer tamén unha actitude constructiva que eu estou seguro que servirá para ter puntos de encontro, non? Outra cousa diferente xa é tamén a cuestión BNG e o PSOE, onde a sintonía é todavía maior non só no trato, que sigue sendo tamén cordial como o anterior, sino nas cuestións políticas reais, non? E especialmente a do BNG, a ver como se traduce iso. O importante é entender que hai que falar de programa, de cuestións de prioridades e de lugares onde podemos estar de acordo e tamén asumir que haberá momentos onde non estemos de acordo e haberá críticas por cuestións que fagamos ben, cuestións que fagamos mal ou cuestións que a oposición entenda que se fai ben ou mal, pero bueno, forma parte do xogo. Mentras non se paralice a vida institucional e non se poña en perigo o que ven sendo a necesaria recuperación da cidade e da súa capitalidade, eu non lle vexo maior problema. Eu vexo un ambiente cordial e a maior é de agradecer e por nós non vai quedar que iso sexa así. Ademais que vese que é necesario que haxa un pouco de cordialidade polo ben da cidade, dos cidadáns en principio, tamén porque gobernar en minoría pois sempre ten esa complicación, non? Hai quizáis que chamar máis polo diálogo, por dicirlo así. Sí, bueno, é un mandato, non? O feito de que non hai maiorías absolutas en ningures, tanto no país como no conxunto do Estado, é un mandato cidadán. Póñanse de acordo e dialoguen igual que dialogamos nós dentro da diversidade e hai que entendelo así e velo como normalidade. Certo é que Compostela ten un rango de gran cidade, un regime de gran cidade, que lle permite ao grupo de goberno do alcalde un maior teito competencial a hora de tomar decisións que a maior parte dos concellos, non? A maiores Compostela Aberta é a lista máis votada e iso tamén che permite un maior marxen, pero iso non debe ser unha excusa para
para non buscar fórmulas de gobernabilidade alternativas, establecer o diálogo e buscar espacios de consenso e únicamente empregar esas ferramentas en caso de que poida haber un bloqueo da cidade, pero non creemos que chegue a ser a cuestión e estamos esperanzados en que poida haber outra maneira de entender a relación da institución. Volvendo un pouco a ese reparto de áreas, chama un pouco a atención a nomenclatura, máis que nada, non? Porque as áreas, ao final, sempre veñen ser máis ou menos as mesmas, pero non sei por que elixiron finalmente eses nomes, por exemplo, inclúese na área de deportes tamén benestar animal, chámaselle convivencia, o que sería un pouco o concelleiro que vai levar seguridade, policía local, bombeiros, tamén temos espazo cidadán. Por que eses nomes? Bueno, porque entendemos que tamén hai que innovar a cuestión da terminoloxía e a cuestión de como entendemos o goberno do ben común, explícome, non? É dicir, bueno, no caso de Xanduro, que é o responsable de toda a área de sustentabilidade e de medio ambiente, vai levar tamén a área coñecida clásicamente como seguridade cidadán, policía, bombeiros, protección civil, non? Pero nos preferimos falar máis aló de seguridade cidadán de que son facilitadores da convivencia, non? Tanto na cuestión de emerxencias, como na cuestión de dispositivos, como na cuestión de asistencia a xente, e de buscarlle un pouco un perfil máis social a cuestións que poden representar o mesmo, pero evidentemente hai unha vocación aí de que representen, bueno, posicións de integración, non? Ou espazo cidadán para coñecer o tipo de relato da cidade, o que é a definición das medidas dentro do mundo do urbanismo, bueno, porque no fondo é o lugar, a cidade onde habitamos, ou acción cultural para a cultura, porque máis que unha cuestión anquilosada, queremos que sexa unha cuestión dinámica que Compostela recupere o ton cultural. Bueno, hai unha vocación máis aló de facer reparto de áreas e de axustarnos a unha cuestión con a realidade. Nos imos entrar a gobernar con un orzamento aprobado polo Partido Popular, con unha serie de asignacións a unhas determinadas áreas, e hai que intentar axustarse polo menos a cuestión competencial a elas para poder non paralizar a administración, polo menos este ano, mentre traballamos nos orzamentos do 2016. Tamén hai un pouco unha intención non máis alá do ser original, sino de cambiar tamén o concepto, non? Imos a ver a xente de seguridade tamén como facilitadora de convivencia, imos a intentar buscar un novo modelo de cidade e a construir entre todos e todas un relato. Cadran, de alguna maneira, podemos dicir eses nomes co discurso que vostedes xa viñan dando durante toda a campaña electoral, non? Sí, no fondo, sí, esas 13 chaves que desenvolvimos durante a propia campaña, diante os medios de comunicación e diante os veciños con publicacións, bueno, teñen esa filosofía, non? Non chega únicamente con que se chamen as cousas de maneira diferente, teñen que facerse políticas de fondo que sexan diferentes, non? Ese é o reto seguinte. Se únicamente nos quedamos no bautismo, a cousa non funcionará. Ahora hai que intentar, bueno, que as políticas muden algunhas cuestións, melloren, e sendo conscientes, bueno, de como é o corse da institución, de que damos un orzamento, e eu non entro se está ben ou mal, pero que non é o noso orzamento, que hai que axustarse, e que hai que ter ese período de transición até configurar o noso propio espacio, sí. Falta tamén por saber, ademais deste reparto de concellerías, falta saber que dedicacións exclusivas van dar dende Compostela Aberta ao resto de formacións, non? Bueno, aí hai unha vontade, non? Falamos antes das ferramentas das grandes cidades, un pode aprobar en xunta de goberno todo o que é o persoal de confianza, que nós temos vontade de racionalizar, non só en números, sino tamén en custe económico, igual que os cargos públicos. A cuestión da asignación aos cargos públicos para as áreas de xestión depende, se o sí, do pleno, pero a vontade miña de Compostela Aberta é de intentar negocialo conxuntamente todo co resto dos grupos da corporación, non? E en ese sentido facer unha aposta por falalo. Esta semana convocaremos os portavoces e intentaremos, antes de marcar a nosa posición, que a temos, escoitar tamén e intentar conciliar, porque non queremos actuar unilateralmente. Pero non sei se teñen decidido máis ou menos que número pode ser. Bueno, nos temos decidido alixerar o que é o custo que lle supón. Eso non é só unha cuestión numérica, cando nos temos un código ético que as retribucións baixan sensiblemente a como estaban, non? Eso aí xa hai un custo independentemente do número que aforramos de cara á administración, non? Pero logo hai determinadas cuestións que non dependen de nós. Hai un grupo municipal máis do que había, os grupos municipais tamén teñen que ter uns mínimos recursos para facer traballo político e logo tamén hai unha carga de traballo importante no grupo de goberno para xestionar áreas que son moi extensas
e con moita responsabilidade, non? Entón, aí vamos a intentar buscar un equilibrio. Eu, antes de fixar discurso numérico, sí que prefiro escoitar o que o resto dos grupos, porque non vai depender únicamente de Compostela Aberta, senón tamén un pouco da visión do resto dos grupos e de intentar buscar unha posición de conciliación. Non sei agora que toca facer a partir deste momento, como estamos dicindo, queda xa un pouco claro ou as intencións claras de como conformar esas dedicacións exclusivas, ese reparto de áreas, pero agora hai que pasar do papel á práctica e non sei se hai algún proxecto ou algo que teña vostede en riba da mesa que di por isto hai que collelo xa e comezar a traballar neste asunto. Bueno, hai as urxencias do momento que non forman parte do programa, pero que poden ser conflitos veciñais, instalacións, pois estou lembrando agora dun conflito que no Castiñeiriño cunha antena de telefonía, que hai que impulsar pois un expediente en caso que non cumpla ca lei para evitar que iso aconteza ao marxen da lei, non? Ou cuestións que che veñen xa dadas do que é o día a día, independentemente do goberno que está, e logo está a nosa propia dinámica. Por unha banda, a presentación cos responsables das áreas con todos os traballadores, a miña presentación tamén aos traballadores. Hoxe xa houve xuntanzas cos habilitados, tanto no campo da intervención como da secretaría. Mañá pois, nos reuniremos ca xente de contratación, non? A idea é un pouco de empezar a normalizar e empezar a dar directrices, pero tamén escoitar os traballadores do lugar e intentar tamén recuperar a confianza cos traballadores. Logo, Compostela Aberta aprobou un paquete de medidas simbólicas con baixo custo, tanto nomeadamente no campo social, que presentamos diante dos medios e que adoptaremos nos vindeiros meses como medidas urxentes, con baixo custo orzamentario e que nos poñeremos. Pero, antes de nada, sí que estes días e estas semanas un pouco aterrar no que é o ritmo do Concello e intentar marcar as directrices, pero coñecendo tamén como temos que marcar as directrices, onde as temos que marcar e as dinámicas que hai, que non son sinxelas, porque Compostela ten unha estrutura complexa institucional. Non sei se chamou a atención o feito de que tanto Agustín Hernández como Paco Reyes solicitaran o seu posto de funcionarios, un na Xunta, outro no Sergas. Non sei se significa algo para vostede. Non, eu interpreto dentro da normalidade e iso non condiciona o rol que poidan ter tanto vencellado ao Concello como tamén vencellado ao Concello dende a profesión, ou un termo intermedio será unha decisión que teñan que tomar eles en caso de que ao final se chegue un acordo, non? Eu aí non quero xulgar porque respeto totalmente as dinámicas, as decisións persoais, como me gustaría que respetaran as miñas chegado o momento, e prefiro non entrar a valoralas. Volvemos ao día da investidura, a ese sábado, a ese pleno, volvemos ao seu discurso, acordouse de moitos persoeiros históricos e persoeiros importantes para a cidade, para Galicia e para vostede mesmo. Por que sempre leva eses nomes na cabeza, máis nese momento tan importante? Bueno, porque supoño que en esos momentos, e dadas as circunstancias que no meu caso foron un pouco usadas porque non levaba discurso escrito, e si levaba máis ou menos unha estrutura mental ou algunhas notas, un fai recapitulación un pouco da vida e das cuestións que o levaron a un sitio e rinde a xusta contas con xente que coincidiu, non? Tanto na esfera persoal como tamén, bueno, no tema cultural, político, e aquí hai xente vencellada da cidade, como Isa Díaz Pardo, que os últimos anos fixo moita labor dentro do Instituto Galego de Información, que está indo hacia a Lavacolla, ou Xosé Manuel Veres, que é un compostelán pata negra, ou xente que sin estar vencellada directamente á cidade participou moito da súa vida, como Abelino Pousantela, non? Maruxa Coralia, ou xente que xa forma parte da historia, como Ángel Casal, que no fondo sí que condicionaron o feito de que ao final un acabe onde acaba, tendo a responsabilidade de ser alcalde dunha cidade que é capital de Galicia, pero tamén patrimonio da humanidade. E, bueno, é unha maneira de render contas ca historia, pero tamén de facer xustiza persoal e de recoñecemento a xente que durante moitos anos foime explicando determinadas cuestións e da cal aprendín moito. O caso de Ángel Casal é paradigmático porque todos eles me falaron de Ángel Casal e unha figura esquecida que eu creo que fixo unha gran labor, unha persoa a recoñecer na cidade, sí. Estivo vostede acompañado nesa mañá en Raxoi dunha figura política esencial, podo decir, para vostede, Xosé Manuel Beiras, e tamén tivemos o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Non sei se vostede quedou sorprendido de alguma maneira de que tamén asistira a ese pleno. Eu agradecino, aínda que non tivemos aquel día ocasión ao final de saudarnos, tive ocasión de saudar pois as autoridades policiais, as autoridades eclesiásticas, pero por cuestións da xenda tivo que sair. Pero, bueno, eu creo que é un síntoma de normalidade, ele é presidente
do goberno do país, nós temos a responsabilidade da alcaldía e do goberno da capital do país, e eu sempre dixen que máis alá de posicións políticas que sí que é certo que son diferentes, ninguén as oculta, non vamos facer un exercicio de hipocresía, incluso moitas veces antitéticas, temos que colocar as institucións tamén noutro lugar no que é a cuestión da relación. Santiago ten ferramentas de capitalidade que ten que aproveitar. Hoxe mesmo recibín unha chamada del ao longo da mañán para felicitarnos polo goberno, para mostrar disponibilidade, acordamos concretar asuntos da cidade, acordamos solicitar unha entrevista para ilos tratando, e eu creo que ese debe ser o vieiro, non? É dicir, eu e supoño que el tampouco aspira a coincidir políticamente, supoño que hai unha gran distancia, nin aspiramos a ser amigos, pero sí que aspiramos a poder dialogar, falar en nome da cidade e buscar aqueles lugares de encontro que se ten que ser un pouco a cuestión. Eu creo que todo o mundo está sendo correcto e esas cousas agradeces. Bueno, bo entendemento, polo menos, que é preciso para que funcionen ben as cousas. Falábamos desa presenza destes persoeiros nese acto, queríalle comentar dúas cuestións do seu discurso que foron valoradas posteriormente, nun caso por unha delas por Agustín Hernández, outra por Paco Reyes. Paco Reyes dicía que vira iso, moitas referencias a persoeiros históricos no seu discurso, pero poucas referencias ao seu programa político. É algo que parece que está sempre reivindicando Paco Reyes por parte do Grupo Socialista. Vostede que diría ao respecto? Bueno, pois un pouco a valoración que fixen, non? De que o programa tivemos oportunidade de desenvolvelo durante a campaña, expuxemos as 13 chaves fundamentais, foi testado diante da cidadanía, que o avalou co voto e estamos comprometidos con el. É unha cuestión un pouco de enfoques, non? É dicir, pode ser esa prioridade para un acto de investidura, pode ser unha das prioridades, outra é mandar unha mensaxe pois un pouco máis flexible, con referencialidades, con simbolismos e tamén de vontade de diálogo sin entrar en cuestións concretas, porque o programa xa se presupón na medida en que se estivo a desenvolver e forma parte da nosa carta de presentación, non só cos veciños e as veciñas, que senón co resto dos grupos. E eu tamén intento ser respetuoso cos asistentes e sempre que estou nun acto tamén non teño vocación pois de repetirme, non? Entón, bueno, busquei outro formato máis breve, máis en clave persoal e máis tamén intentando mostrar que a pesar da posición de compromiso con Compostela Aberta hai tamén un mantendido diálogo e que é posible dialogar. E, bueno, eso foi a vontade. Non aspiro a que lle guste a todo o mundo e entendo que poida, no caso de Paco Reyes, botar en falta iso e, bueno, pues recolles esa cuestión. No caso de Agustín Hernández, por parte do PP, facía fincapé nesa afirmación que dicía vostede de que quería gobernar para a maioría social agredida. Dicía Agustín Hernández que terá vostede que gobernar para todos, para os que considere agredidos, para os que lle votaron e máis para os que non. Vostede que di? Bueno, nós somos representantes públicos do conxunto da cidadanía de Santiago, pero na medida que concurrimos cun programa, marcamos unha serie de prioridades, é certo que sinalamos un pouco bueno, cal é a orientación das nosas políticas, non? Entón, por unha parte hai que diferenciar o que é facer política para a maioría social agredida e por outra banda hai que diferenciar o que é representar o conxunto da cidadanía. En que representas o conxunto da cidadanía? Bueno, pois na igualdade de oportunidades, no acceso á administración, na información, en cuestións absolutamente básicas onde aí exerces evidentemente para a totalidade. No momento en que estás tomando decisións, orientas as túas políticas e aí onde nos decimos maioría social agredida, non? E falamos de desprivatizar a institución, de abrir a cidadanía, de tecer rede. Bueno, entendemos que ese é o programa co que nos presentamos. Eu creo que a veces mestúranse os termos. Eu non creo que Agustín Hernández fixera política para o conxunto do 100%, porque cando tomas unha decisión estás orientando a política. Iso sí, supoño que el querría ser representante do 100%. Non sei se se confunden conscientemente. Nós temos vocación de ser abertos, como o propio nome de Compostela Aberta, e tamén de acertar e errar, pero adicándonos un pouco a esa xente que o 99% que está a pasar moi mal, que está a ter problemas, e un pouco a recuperar o modelo de cidade. Tamén recollemos esa crítica con deportividade. Pois xa para rematar, e remato con outra crítica, non é por ser... Deportiva. Pois esa crítica, a primeira polémica, podemos dicir, que ten vostede coa súa chegada á alcaldía, esa ausencia en actos religiosos. Pensei que me ibas a preguntar polo de Corbacho. Esa gardo para o final, porque sei que vostede é seguidor do Obradoiro, e temos aí que puntualizar unha cuestión.
Agora imos con esa ausencia nos actos religiosos. De feito, esta mañá Paco Reyes volvíase a pronunciar sobre este asunto, pedía unha reunión da Xunta de voceiros para tratar que se vai facer nos actos do 25 de xullo. Vostede non foi onte a Lugo a esa ofrenda. Vostede pensaba que... Fixemos famosa ofrenda, Sí, seguramente moita xente non sabía nin que existía. O ano pasado, Agustín Hernández non foi, esa vez foi por problemas de traspaso de poderes co anterior alcalde, con Currás, non? Pero non houve representación de Santiago e non lembro que existira ningún tipo de noticia. Vamos a ver. Non sei se vostede se encontrou con un panorama que pensaba mellor, ou xa era consciente de que esa decisión ia traer cola. Non, creo moitas veces que é un debate bastante artificial. Nós tiñamos recollido no programa e dixemos durante a campaña a vocación de axustarnos ao que aparece recollido na Constitución, un pouco de reivindicar institucións laicas ou o principio da confesionalidade, un pouco das institucións, e que non deixa de ser unha posición de respeto polos crentes, polos non crentes, polo conxunto da cidadanía, non? E temos a vontade de intentar marcar perfil propio desa institución no que é a participación da institución nos actos, entendendo que é prioritario actuar nos civis e non nos relixiosos, non? Por eso xustificamos, dentro da coherencia, a decisión que adoptamos respecto ao que era a ofrenda en Lugo, que sí que tiña unha connotación máis alá da histórica, claramente relixiosa, non vou a empregar a terminoloxía do propio acto, e que a maiores xa había antecedentes, non tanto polo ano pasado, que o Partido Popular non foi, como pola época da República. Que é eso? Bueno, pois diferenciar perfiles. Agora, vais a rematar por iso que as tradicións van a pervivir independentemente cal é o rol da institución. Eu penso no San Martiño de Francos ou no San Lucas ou nas celebracións de Monterroso que levan 500 anos celebrándose, autoconvocándose pola xente e participando. E nós o único que estamos non é únicamente desafiando as tradicións, que as respetamos e van a seguir, senón definindo o papel da institución nesas dinámicas. E temos claro que hai que ir a unha posición máis neutra, máis equilibrada e diferenciar as cousas, non mesturalas. E iso sí que nos parece un principio de respeto. Hai xente que non o ve así. Eu cando escoito de que están faltando o respeto, penso que antes non se faltaba cando se adoptaba unha posición dende a institución a favor de participar nesos actos religiosos. É dicir, bueno, todo é debatible, pero eu creo que é un debate que eu, polo menos na rúa, durante os 50 actos que fixemos nos barrios e nas parroquias, non o escoitei nunca. Escoitei falar de rede viaria, de servicios sociais, de cultura, de transporte, de panorama escolar, da cidade que queríamos, da capitalidade, da colaboración cos concellos. Nunca escoitei falar da ofrenda do Corpus, nunca, na miña vida. Pero bueno, asumo tamén que forma parte do debate e tamén asumo cal é a nosa posición de coherencia. Respecto á cuestión do 25, eu creo que nos xa nos posicionamos, pero ainda así somos conscientes de que teremos que ter unha xuntanza co resto dos grupos, haberá que convocar esa xuntanza de portavoces a posteriori de definir o que son as áreas, e teremos que ir marcando un pouco os tempos tamén en Compostela Aberta, pero hai a vontade de normalizar e diferenciar e de facelo tamén dentro do diálogo, non? Do diálogo cas diferentes estamentos. Isto non representa que nós non queramos dialogar ca Igrexa, todo o contrario. Nos vindeiros días tamén haberá encontros ca Igrexa e intentaremos buscar tamén lugares de colaboración. É unha cuestión sutil, pero para mí me parece moi importante. Bueno, pois agora sí, antes xa de que descadreu toda a programación excedéndome de tempo, quería facer referencia a esa outra crítica que non era unha crítica realmente, coincidía no mesmo día, nese sábado, no día da súa investidura, como sei que vostede é seguidor do Obradoiro, coincidía o anuncio e a despedida do buque insignia, podemos decir, do Obradoiro, de Alberto Corbacho. Non sei en que momento se enterou vostede do día e que lle pareceu. Bueno, polas redes sociais, porque xente utilizaba do humor de Martiño de Dimisión. Bueno, é unha mágoa, non? Serviu para ir para facer un xogo, non? Sí, é unha mágoa, porque, bueno, eu creo que o Obradoiro é un modelo deportivo a reivindicar, porque cambia casi todos os anos prácticamente a maioría da plantilla, pero sigue mantendo o modelo de clube. Aí eu creo que Moncho Fernández e a equipa técnica teñen moito que ver, porque son capaces de con xente nova transmitir a mesma filosofía, non? Pero ainda así había elementos de continuidade, en este caso Corbacho era un dos buques insignias, era a persoa que era capaz de atascar un partido, un gran tirador, dende a zona de tres e unha persoa moi querida, non? Entón, nese sentido, supoño que formaría parte da decisión de Corbacho de querer empezar unha nova etapa, non? Ele o explicou así en varios artigos de prensa e hai que respetalo e, bueno, agardando que alguén ocupe ese espazo que moitas veces non é tan doado. Pero non tiven nada que ver. Xa non o vai poder saudar como alcalde, iso sí.
Bueno, cando veña de visita, seguro si ven. Eu seguro que segura manterá ben cello ca cidade, seguro que sí. Pois, Martiño, agora sí que xa nos despedimos. Moitísimas grazas por vir neste luns no que terá moito axetreo como dicimos, e que teña sorte e que traballe pola cidade. Graciñas. Veña, grazas a vos polo convite. E nos rematamos aquí. Mañá volvemos con máis entrevistas. Graciñas por atendernos.